benvidos a Santiago Si. Hoxe imos falar de arte que estará ata mediados de xaneiro na Igrexa da Universidade Procesalia 2013. E para falar desta mostra temos connosco a coordinadora da mesma, que é Alba Mariña. Alba, benvida. Hola. Procesalia 2013. Cando se fala de Procesalia 2013, supónse, eu xa o sei, pero teño que preguntar, supónse que houbo algo anterior co mesmo nome, non? Sí, efectivamente, Procesalia comezou como un ciclo de exposicións hai 10 anos. Nun principio non tiñan, non tiña moito que ver, sí que tiña moito que ver porque hai moitos nexos en común, pero en principio era que no ano 2001, non? A Universidade cedeu o coro da Igrexa á Universidade entre o 2001 e o 2003 para que artistas noveis ou novos interviran nel, non? Con absoluta liberdade. Acabouse no 2003 e 10 anos despois faise como unha revisión, non? Exacto. Pero xa en toda a Igrexa da Universidade. Sí, bueno, en toda a Igrexa da Universidade por motivos obvios. En espazo, claro. A convocar a prácticamente todas as artistas que participaron neste ciclo de exposicións que, como ben dicías, abrangueu dende o 2001 ao 2003. O sea, convocáchedes a... Convocamos a todas as artistas e casi todas acudiron. Pero son artistas e artistas, o sea, son artistas e artistas, son homes artistas e mulleres artistas, Sí, non? xa que é un grupo mixto. Sí, sí. Ben, entón, convocámolas a todas, viñeron, a verdade é que, dende un primeiro momento, non sei, mostraron unha actitude superpositiva e todas elas estaban realmente emocionadas e gardaban moi bon recordo de Procesalia. Entón, nese sentido, foi, dende un primeiro momento, a verdade é que nos dou, non sei, moitos folgos e casi parecía adiantar o que ao final foi unha mostra interesante. Todos crearon pezas exclusivas para bueno, a maioría, non? A maioría. É que as xeralizacións sempre acaban mal. A maioría crearon pezas exclusivas para esta mostra. Sí, hai moitísimos proxectos específicos e, de feito, son, evidentemente, claro, son dos máis interesantes porque, dun xeito ou doutro, sí que algunhas veces interactúan e dialogan literalmente co espazo e co patrimonio do espazo, aínda que nos non nos decatemos e sucintamente, pois sí que o artista tivo en conta o marco para o que ia ser a súa peza. Entón, sí que, claro, os proxectos específicos son moi valiosos, teñen... Ti non podes dicir cal che gusta máis, porque, claro, como coordinadora non te vas a poñer a elexir, pero eu sí podo dicilo. Eu podo dicir un dos que máis me gustan, non estou dicindo el que máis me gusta de todos. Hai un que é moi espectacular, que a xente lle fascina, que despois falaremos del, que é un con confeti, que a xente... Manuel de la Rosa. Sí, esa xente me encanta, pero a min das pezas que máis me gustan, das que están na igrexa, creo que a de Monserrego, o vestido. Sí. É das miñas pezas preferidas, por moitas cousas, pola simboloxía que ten o vestido, polo tempo, porque conecta os dous tempos, e pola presentación da peza. Explicamos o que é. Trátase, ou explícalo ti mellor, máis que a min. Sí, perfectamente. Pois Monserrego presenta nunha pequena gaveta de madeira e coa tampa de arriba de cristal un vestido. Así, a xeito de reliquia, ela retoma o vestido que utilizou, que levaba posto na inauguración do Procesalia no que ela participara, nestes primeiros Procesalia, ela como veterana, entón retoma este vestido, deixao tal cal, enfráscao na gaveta. Digo que deixa tal cal porque presenta á altura do peito dúas manchas de leite materno. Ela naquele momento acaba de ser nai e sabemos Ela todos... reflexionaba alrededor da súa maternidade, entón, de algún xeito, sí que fai unha conexión superimportante. Porque ela naquela primeira Procesalia reflexionaba ao redor da súa maternidade. Xusto cando se inaugura, ela leva ese vestido posto e todos sabemos que as mulleres que acaban de parir, o máis habitual é que se acaben manchando a roupa co leite que sae dos peitos, a cousa máis natural do mundo, aínda que non o queiramos dicir. Entón, ela colle esa peza e a presenta hoxe en día
e a colocan nunha furna, nunha caixa, aparece o vestido, nunha caixa de madeira, cun cristal, pero tamén é a ubicación, está Exacto. colocado diante do altar maior, co cal parece, a min a sensación foi como cando hai un santo incorrupto. Sí, home, evidentemente a ubicación desta peza é super concreta porque a zona do É que presbiterio do nós, por altar exemplo, maior nós en Carril, por é a exemplo, máis temos a San sacra. Fidel, non? Entón, San Fidel está no altar maior abaixo de todo. Justo. Entón, recordoume ese tipo de colocacións, porque normalmente os santos incorruptos están colocados a unha altura onde a xente poda velos. Entón, pareceume eso, chegar diante do altar maior, ver a peza de Monserrego. Sí, ten por unha banda este valor sacro que é o da zona máis importante e máis sagrada dun templo, e logo tamén, Dun templo desacralizado, sí, neste caso un templo desacralizado, pero xogando Sí, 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 precisamente sí. con Claro. estas connotacións do Sí. que é a Igrexa da Universidade, e logo tamén establece unha liña de diálogo moi interesante coa Virxe orixinal Claro. do retábulo maior, que é a Asunción do retábulo, Que está en riba. xusto, e tamén coa Asunción, tamén coa Virxe de Ana de Matos, que está pendurada no, Que está pendurada. no cruceiro. Entón, claro, pois, un pouco falando tamén, pois, isto da maternidade, da Virxe Nai, da Virxe Asunción, entón sí que se establecen liñas de diálogo tanto ca arte contemporánea, tamén con outras artistas que participan na mostra, e coa arte e co patrimonio orixinal da Igrexa se poden establecer pontos moi interesantes, sí. Sí que é unha peza É excepcional. unha peza, para min, é das miñas pezas preferidas Sí, que é maravillosa. E parece unha peza moi de arte contemporánea, porque a peza ten moitísima simboloxía, pero para min, habería que levar todo o espazo. Non é esa arte posesiva, non? De como me gusta un cadro, quero levalo, penduralo na casa. Claro, eso é interesante da arte específica. Claro, isto habería que levar todo o espazo para que tivera sentida toda, o sea, a peza non é a peza sola, é a peza onde está situada a peza, o espazo, é todo. Claro. A mensaxe, a historia. Claro, unha das liñas de investigación que máis interesaba a comisaria pois era esta, arte específica, ademais, como mencionábamos antes, é un espazo tan particular como a Igrexa da Universidade, que é en si mesmo un recipiente tamén unha obra de arte. Entón, xa que neste contedor se conta temos tantísimo patrimonio, moito del pois, está perfectamente visible e se corresponde co espazo, entón, pois, sí que, claro, era importante tamén de alguna maneira animar as artistas a que establecesen pezas tan específicas como que dialogasen directamente con este patrimonio. Monse Cea, a comisaria da exposición, bueno, ao final fixo unha recolleita, non? Unha colleita de todo tipo de disciplinas, porque hai vídeo, hai caixas incluso como de bonecas, non? Hai camisetas, hai confeti, hai debuxo, hai clavos, que bonitas. A idea dos clavos gustame moito cando tamén se explica e está moi ben. Eso de quen é? A ver, esta vai a pregunta do millón. Quen decide onde se colocan as cousas? O artista, a comisaria? Bueno, home, o ideal e o que pasou con estas pezas é que pois, xurda froito dun diálogo e dunha... Es que os clavos están moi ben. Entre as artistas e a comisaria, pero bon, un pouco a ideóloga do proxecto é máis en unha colectiva e quen vai escollendo o espazo e a ubicación máis oportuna para cada artista, claro. E si que fai lucir ou deslucir en gran medida unha peza, porque como tú dis, por exemplo, a peza dos cravos, ou bueno, realmente, claro, cravos, daste conta por esas connotacións que nos sobreveñen cando estamos nun espazo relixioso. Claro. Bueno, si cravos, puntas, Neilet, de Rubén Santiago. Sí que falabas de moitísimas disciplinas, de moitos formatos, pero, claro, se afondamos un chisquiño nos imos á seguinte lectura, volvemos outra vez a establecer estas conexións entre
entre as distintas pezas, e sí que se gardan unhas liñas de traballo moi concretas, que sí que fan de toda, non de toda a mostra, hai unha unidade, un todo claro, coherente. hai un todo coherente. Claro, Rubén reflexiona a través desta, bueno, dunha peza que casi podría pasar inadvertida, non? Como é unha punta, un cravo, reflexiona dentro desta liña, poderíamos dicir, de investigación, de crítica social e da problemática social, dentro da que englobaríamos a outros artistas que logo podemos mencionar, pois el dalle voltas a esta paranoia que case nos Da sobredeu, seguridade, non? exacto, no mundo occidental, que xurdiu tamén un pouco como a gallo perfecto despois do 11S. Sí. Entón, el, moi perversamente, vai coando e introducíndonos nos avións en cada viaxe que fai, unhas puntas, un obxecto prohibido para voar, aparte puntas enferruxadas, e logo vainas coleccionando e pois Pero que ten puntas dun tamaño importante. Presentas, exacto, como mostrario. Entón, por unha banda temos unha liña de investigación dentro da crítica social e dentro deste momento que, bueno, pois... De provocación tamén. Exacto. Logo sempre Rubén xoga este límite entre o que é estrictamente legal e o que xa, bueno, cae un pouco no ilegal, ainda que ridiculizando sempre esta circunstancia. E logo, interesantísimo, e dai tamén entroncaríamos co nome da exposición, que é unha acción procesual, porque Rubén presenta especificamente aquí na igrexa da universidade, pero é unha peza que sigue aberta. Entón, ten ese punto procesual, ese punto de que el vai a seguir seguramente intentando coar estes elementos para seguir ampliando este pequeno catálogo que ten de puntas, algunha delas, como ben suxerías, dun tamaño considerable. Dun tamaño considerable. O que pasa que non sei se a partir de agora verá unha foto de Rubén nos aeroportos de algún... Bueno, creo que él lo tomaría como, vamos, como unha louvanza das boas. Falemos de algunha peza máis. É que non quero facer de menos a ninguén, simplemente moitas veces estou falando de memoria, do que che ven a memoria. Hai como unha especie de buxos cosidos, que lle cae algo como un fío negros, o sea, onde están as puntas... Sí. Enfrente hai como uns debuxos que lle caen como unhas fotografías. Unhas fotografías, non son debuxos, son fotografías como con lana, non? Unhas fotografías de Paula Mariño. Sí. Pois a serie de Paula Mariño, A Muller Árbore, pois a verdade é que sí que fai un pouquiño tamén así de contrapunto nesta nave central, precisamente o mellor por mostrar así unha estética máis delicada. Si, hai unhas mans tamén, non? Sí, son unhas mans de muller entrelazadas e, ao mellor, xogando un pouco máis con valores da composición e que sí que con un sentido moito máis esteticista. Tamén, a verdade é que teñen así un punto interesante porque moitas veces tampouco somos quen de distinguir na fotografía cando o elemento é real, ou seja, cando a artista colocou pois fíos de verdade ou algún aramio, algún obxecto, e cando é fotografado. E é moi chulo, é moi bonito, que aparte, cando vin eu, había un señor maior, supoño, co seu neno, co seu neto, perdón, e tamén pareceme moi bonito o momento porque era un rapaz cun obxecto que para el tiña un sentido, pero que a partir dese momento o obxecto cobrou outro sentido, que é cunha peza que está tal como entras a man dereita, creo, si, a man dereita, que é como un non, é unha liña de tren pequena de madeira, co seu tren de madeira, e no medio hai unha pantalla. Entón, a medida que moves o tren, a pantalla cobra vida. E o neno era quen a manexaba. Entón, supoño que para él, nese preciso momento, ou mellor nada, hoxe xa non se acorda, ou sí, nese preciso momento, ese xoguete tivo outro sentido, non? Claro, a ver, eu supoño que un dos grandes logros da arte contemporánea é incorporar as espectadoras e os espectadores pois en un papel dinámico e en un papel activo.
Tendo en conta isto, en Procesalia a verdade é que contamos con un montón de pezas que sí que precisan literalmente da intervención do público para ser activadas. Por exemplo, neste caso, tú mencionabas a peza do Grupo Void, os portugueses cos que contamos, a Jorge Cardoso e a Carlos Caires, que pois, en un cubículo, volvemos outra vez ao de antes, a verdade é que tamén é unha ubicación moi específica, porque sí que está así como un poquinho máis na intimidade. Eles propoñen un xogo casi infantil, que é o de mover un pequeno convoi en uns raíz, que a súa vez están rodeando unha pantalla. Entón, non somos quen de ver nesa pantalla, logo de vamos, moi obrigatoriamente accionar o convoi. Sí, ou accionamos ou non funciona. Xusto, somos quen de ver na pantalla pois unha viaxe que poderíamos ver a través da xanela dun convoi. Entón, é unha peza É moi bonito. Gusta moito, sí. Estamos a falar de Procesalia 2013 que ata mediados de xaneiro poderase ver ou poderase desfrutar na Igrexa da Universidade, Revisión e Arte Contemporánea. Facemos un pequeno parón nesta conversa con Alba Mariña, que é a coordinadora da exposición, e imos con outros contidos e despois continuamos, adiós bolígrafo, a falar con ela. No me he conformado con una sola historia de amor, sino que he puesto dos historias de amor, que además es algo muy peculiar, muy de novela, porque es la historia de amor que vive el padre, que vive Carlos, en la colonia española hace 40 años, una historia de amor o un amor prohibido, casi imposible, porque se enamoró de una saharaui y que fue el amor de su vida. Y cómo gracias a esa historia de amor prohibida, imposible, pues 40 años más tarde, en el mismo escenario, su propio hijo puede vivir su particular historia de amor con otra chica saharaui. En todas las novelas, sí es verdad que hay un escenario que a lo mejor está situado en Afganistán, o como en estos besos de arena en el Sáhara, en lo que fue el Sáhara español, y en los actuales campos de refugiados de Tinduf. En La Rosa Escondida, por ejemplo, fue en Bosnia. Pero siempre las historias se desarrollan una parte en estos lugares y otra parte en España. O sea, hay esa unión. Pero sí hay esa fascinación por nuevos lugares, por realidades distintas, por culturas distintas. Y en este de Besos de Arena y en las anteriores tuve la suerte no solo de esa documentación pues, escrita o gráfica, sino la suerte de contar con la memoria hablada, con el testimonio de los protagonistas, de personas que han vivido ahí, de españoles, de saharauis que vivieron hace 40 años en lo que fue la última colonia española en tierras africanas y que me lo han podido describir de tal manera que ves que parece que estás... Eso me lo decía un lector que me escribió y me dijo, estoy leyendo su libro y yo viví en Villa Cisneros, que es la ciudad donde se desarrolla la primera parte de la novela, y la verdad es que parece que vuelvo a caminar por las calles de aquella ciudad, a entrar en el cine Luben, a entrar en el restaurante que había allí, o en la cafetería más conocida, que eran Los Pinchos, que presumían pues, hacer la mejor tortilla española de todo el Estado español, y la verdad es que eso reconforta mucho. Y yo lo que he hecho, este tema de los saharauis y del Sáhara español, yo creo que es un tema del que se ha hablado pero solo de una manera, y hay muchas versiones. De hecho, Besos de Arena es una novela muy coral con muchos personajes precisamente para dar cabida y dar voz a todas esas versiones que son muy distintas. Unos te dicen blanco y otros te dicen negro. Entonces aparecen personajes en la novela que a lo mejor pues, defienden, por ejemplo, que España se fuera de allí cuando se fue, y otros que dicen lo contrario, que cómo se les ocurrió a los españoles irnos de allí. Entonces cada uno tiene su postura, igual que pues, hay quien apoya al Frente Polisario en este libro, los personajes, y otros pues, que no les apoyan. Yo es que soy una gran partidaria del amor. Yo creo que el amor va a salvar el mundo. Las grandes locuras las hemos hecho, buenas o malas, pero las hemos hecho por amor. Y la verdad es que sí, muchas veces hablas del amor y la gente te escucha y dices, bueno, qué mala cosa o qué. Pero yo creo que cuando realmente conoces lo que es el amor y vives o has vivido una gran historia de amor, pero con mayúsculas, o sea, no es de, pues estoy enamorada, o estoy... No, una gran historia de amor, o sea, conocer o estar con una persona por la que serías capaz de dar la vida. De darlo todo, porque estás
tan bien con esa persona, te llena tanto, es tan pleno, que esto es algo que no todas las personas logran durante toda su vida logran conseguir. No todo el mundo tiene la suerte de encontrar, pues, llámalo media naranja, gran amor de tu vida o lo que sea. Y yo creo que cuando se tiene es tan difícil conseguirlo que cuando se tiene te tienes que aferrar a ello y organizar tu vida a partir de ese gran amor. Y si, como decías tú antes, si te sale un trabajo en Estados Unidos, pues plantearte qué es lo que realmente quieres hacer y lo que da sentido a tu vida. Cada uno, oye, es libre de elegirlo, pero yo creo que cuando te llega el amor, y es el verdadero amor, el amor que te pone tu vida y el mundo patas arriba, lo tienes que coger y te tienes que aferrar a él. Y yo creo que los que hemos tenido la suerte de vivir ese amor es lo que hemos hecho. A mí me prefiero hablar de amor que hablar de política o hablar de guerras o hablar de... No sé, incluso todas las, por ejemplo, las novelas, yo siempre meto una historia de amor o dos historias de amor, como en Besos de Arena, porque para contar ciertas cosas, pues una guerra con los talibanes, una guerra de Afganistán o de Bosnia o cualquier otra de las historias que cuento, es más llevadero si cuentas una historia de amor, es más, te ponen más los pies en la realidad, en la tierra. Y no, a mí no me cuesta hablar de amor. Uy, yo estaría horas hablando de amor, pero es verdad que desde fuera a lo mejor puede quedar como, bueno, esto es más novelera, esta es más de... No, pero es verdad. Son de esas cosas que tienes que vivir, yo creo que para entenderlo. Continuamos a falar con Alba Mariña sobre Procesalia 2013 que se pode ver ata mediados de xaneiro na Igrexa da Universidade de Santiago. 19 artistas, non sei se o dixemos en algún momento porque empezamos a falar de pezas concretas, e son 19 artistas os que participan neste Procesalia. 19 artistas, 17 obras, porque temos dous grupos, Claro. 15 artistas dos veteranos, dos que xa participaron no ciclo originario de Procesalia do 2001 ao 2003, e dúas artistas novas que están no coro da Igrexa. Que son Marta Prieto e Nilo Arias. Exactamente. E nada, que estarán na Igrexa da Universidade, que contades ca colaboración do Marco e do Verbum tamén. Sí. E as horas de luns a sábado de 11 a 2 e de 5 a 8:30 da tarde. Sí. De luns a sábado? No, de luns a venres. De luns a venres. Xusto, sí, de luns a venres. E o sábado e domingo nada? O sábado e domingo nada. De luns a venres. A verdade é que, bueno, xa me das pé a comentar seguramente un par de cuestións. Sí. Temos un horario amplo, de todos modos, de luns a venres, mañá e tarde. Home, foi complexo, moi complexo, facer a exposición e tamén manter aberta e manter así, ter completo este horario. Bueno, para elo temos o proxecto de Procesalia leva emparellado un programa de prácticas, así que temos máis de 20 colaboradoras que tamén nos están axudando a poder manter e atender a exposición todos estes días, claro. Ana de Matos, Antón Camaño, Carlos Sena, Jorge Cardoso, que son Boid, Rosa Sánchez, Alén Baumán, de Cónic, Caita Queda, Isaac Cordal, Paula Mariño, Xoan Antelo, Xoan Brión, Eduardo Baliña, Manuel de la Rosa, Carmen Nogueira, Monserrego e Rubén Santiago, Marta Prieto e Nilo Arias, non? Exacto. Todos estes están en Procesalia 2013 na Igrexa da Universidade ata mediados de xaneiro. Paga moito a pena, Gústame moito. Sí, a verdade é que sí. Felicidades a ti, a Monse. Moitas grazas. Moitas felicidades. Obrigada. Traballáchedes moito. Traballamos moitísimo. Traballáchedes arreo. Foi, de verdade... Ahora vou ter un momento fino. Traballáchedes como dúas burras. Traballamos moitísimo. Moitísimo, pero paga moito a pena, A verdade é que sí. Hai que ir a vela. Moitas grazas, Alba. A vos. Hai que ir a ver esta exposición na Igrexa da Universidade ata mediados de xaneiro. Xa sabedes, Procesalia 2013. Non vos la perdades e deixade vos, pois eso, deixade que vos remova e que vos faga pensar o que estades a ver. E a veces a participar. Claro, estamos en Santiago, sí, e en Correo Televisión. Marchamos, se deixan moi felices.